Medio Ambiente felicita a Portodosón por converterse no primeiro concello da provincia en lucir a bandeira verde de Galicia. Trátase dun dos primeiros concellos galegos, xunto con Moaña, en acceder a este distintivo, que ten como obxectivo recoñecer e premiar aqueles municipios que destaquen polas súas boas prácticas na protección paisaxística e ambiental. A Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda entregou esta mañá ao Concello de Portodosón a bandeira verde de Galicia, polo que se converte no primeiro concello da provincia da Coruña en ondear este distintivo. Ademais, xunto con Moaña, convértese nun dos primeiros concellos galegos en recibir os primeiros distintivos promovidos pola Xunta de Galicia. A conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, Ángeles Vázquez, fixo entrega esta mañá da bandeira ao rexedor municipal, Luís Soujo, que recoñece o esforzo das administracións locais comprometidas coa protección da paisaxe e do medio ambiente. Neste sentido, Vázquez Mejudo salientou que o xurado valorou o traballo de Portodosón en 4 ámbitos de actuación: a protección da paisaxe, o cambio climático e a experiencia enerxética, a xestión responsable de residuos e accións de sensibilización e comunicación, polo que se ten en conta a aposta deste municipio co desenvolvemento de boas prácticas no coidado da contorna, o respecto pola paisaxe, a redución de emisións de CO2, o fomento dunha correcta xestión do lixo e medidas para garantir a integridade e limpeza de espazos de interese, como xardíns, praias, espazos etnográficos e demais, así como a posta en valor de monumentos naturais, a educación ambiental ou a redución do consumo enerxético. A conselleira de Medio Ambiente recordou que unha das vantaxes da concesión deste distintivo é contar cun mérito máis aos efectos de obtención de subvencións en materia de patrimonio natural. Está pois a ordenación do territorio como fundamento no que o medio ambiente se refire, o respeto polo medio, o respeto pola paisaxe, o cambio climático, como frear ese cambio climático, a eficiencia enerxética que é fundamental e as emisións desa eficiencia enerxética, pero non só iso, sino a comunicación que temos coa cidadanía de cara a ser quen de reciclar os nosos residuos e que eses residuos teñan unha nova vida, o que denominamos economía circular. Pois son 19 as propostas que fixo o Concello de Portodosón con moi boa valoración 12 delas e iso supón acadar a distinción de que Portodosón é bandeira verde. Iniciativas privadas, o respecto hai varias, públicas, dicíavolo anteriormente, soísta, e ese traballo ha de ter unha recompensa, e esa recompensa é que, gracias ao feito e gracias á proxección que teñen de futuro en Portodosón, aquelas bases e axudas que se convoquen por parte da Consellería no que o ámbito de patrimonio natural se refire, pois terán a máxima puntuación os concellos que sexan distinguidos como bandeira verde. O alcalde de Portodosón, Luís Soujo, destacou que se trata do recoñecemento a moitos anos de traballo para converter Portodosón nun concello para vivir. O rexedor sonense destacou as inversións realizadas en aforro enerxético, saneamento e reciclaxe, materias nas que seguirán traballando para conservar este galardón e ser un exemplo para a comarca e para Galicia. Un recoñecemento a moitos anos de traballo para conseguir pois que Portodosón sexa un concello que sea un poquinho, se cabe para vivir, non? Levamos, a verdade, que moitos anos xa facendo grandes inversións para mellorar pois, o noso territorio, o noso medio ambiente, así é que levamos invertidos, por exemplo, en aforro enerxético, pois máis de casi €500.000. Ora temos xa tamén outra línea do IDAE que vai a ir a 400 e pico mil euros tamén, que vamos a adxudicar agora, e queremos que nos 2 próximos anos teñamos xa o 100% todo o concello cambiado de luces de sodio a LED, non? Así tamén, pois, unha importante que xa desde o principio, que acordadevos que sempre falamos do saneamento integral aquí en Portodosón, unha aposta que temos desde o ano 2011, que queremos tamén sanear o concello de forma totalmente integral. Faltanos 2 parroquias e con elo conseguimos ter un saneamento pois, xa do concello de Portodosón total, e así tamén é que Portodosón este ano pois, tuvo todo o seu territorio aguas excelentes, non?
Así tamén, pois, no tema dos residuos, non? Pois estamos tamén cunha grande aposta que a xente recicle. A conselleira recordou que Galicia é unha rexión pioneira ao ser a primeira comunidade autónoma de España en crear un distintivo con estas características. Aclarou que, se ben é certo que existen iniciativas similares, estas están promovidas por entidades privadas. Coa convocatoria realizada este ano, a primeira, a Xunta establece unha política pública coa que dar exemplo para avanzar no obxectivo común de conseguir unha Galicia verde e sostible.